Benvidos a este espazo da Fundación TI realizado coa participación de alumnos da Escola de Imaxe Son. No tema de partida abordaremos o polémico proxecto de condución do río Sarria. Resumimos outros asuntos da semana en titulares. Comezamos. Lugo conmemora o Día da Muller Traballadora co paro e aborto como principais reivindicacións. Trasladarémonos ata o Concello de Chantada para coñecer a experiencia de dúas empresas das 150 de toda a provincia que se beneficiaron do programa Reacciona Castic. E seguiremos no sur para contarlles o que deron de si dúas citas festivas. Unha ancestral, a do Oso de Salcedo, e outra que comeza con éxito, a primeira festa do Viño Novo. No espazo de Juan de Muxa chegarémonos hoxe ata o Concello de Muras. A Escola Lucense de Taekwondo suma novas medallas ao seu palmarés grazas á constancia, a humildade e o afán de superación individual e de equipo. A plataforma sarriana polo río ponse a execución das obras de condución do río Sarria porque o consideran moi agresivo co entorno natural e o patrimonio histórico e etnográfico. Segundo o colectivo, o actual proxecto da Confederación Hidrográfica Miño-Sil fíxase máis nos aspectos estéticos que na solución dos problemas de inundacións. O Pleno Municipal rexeitou onte a paralización das obras solicitadas polo Grupo Municipal Socialista. Mentres, o Grupo de Goberno iniciou unha recollida de firmas a favor do Plan de Confederación o tempo que convocou os membros da plataforma para chegar posturas. A do Toleiro, bautizada como Illa da Dignidade, converteuse no bastión dos membros da plataforma sarriana polo río. O proxecto de condución do río Sarria inclúe o derrube das pontes do Ferro e do Toleiro para facer dúas novas e alteración da ponte da Ribeira pola que pasa o Camiño de Santiago. Se elimina a mitad da ponte Ribeira, a mitad da marxen esquerda da ponte Ribeira, que ten un estribo de orixe medieval, ese estribo elimínase, e xa non se fai ningún intento de ver que posibles restos da ponte antigua. Para o colectivo Cidadán, as obras da Confederación Hidrográfica Miño-Sil neste tramo do río non resolven o risco das crecidas. Os desbordamentos, no momento de crecidas, que se teñen producido na aguas arriba da ponte Ribeira, hacia Ribela, onde sale toda a auga que despois vai hacia a marxen dereita do río, hacia as zonas máis pobladas, que é a Praza de Galicia, colexios e toda esta zona. Un plan general que contemplase todo o desarrollo de o río, da canalización ou posible desviacións que haya que facer, pois solventaría o problema. Dende o seu lugar de acampada, rodeados de árbores que apadriñan simpatizantes coa súa causa, piden respecto ao medio ambiente. Se intervén sobre a configuración das illas, dos regos tanto de entrada e de saída como de muiño, non? Tamén a presa que genera ese rego de entrada ao muiño. Elimina completamente a illa e todo o seu contido, as árbores, se baixa o terreno da illa uns 70 centímetros que queda prácticamente ao ras do río. A remodelación do Paseo do Malecón é outra das obras que consideran innecesarias, incluída a sustitución da varanda, obra do artista local Díaz Fuentes. Se vai sustituir por unha barandilla de metacrilato, perfis de acero inoxidable, que no proxecto aparece como barandilla estanca e resulta que a barandilla estanca única de toda a historia da arquitectura é a do proxecto de Sarria. Aquí eu nunca me inundación. Se eu hai de 12 anos unha riada bastante fuerte, pero arriba faltaba medio metro para chegar a auga arriba. A iniciativa Mollándose polo río conseguiu miles de seguidores a través das redes sociais. Este sábado, día 8 de marzo, Lugo celebra o Día Mundial da Muller Traballadora con 13.948 mulleres no paro. Para conmemorar a data desenvolveránse múltiples actividades por toda a provincia. Na cidade destacan a mostra Todas e unha marcha pola igualdade e o concerto de La Mala Rodríguez. Pero, ademais, será unha xornada das máis reivindicativas en anos, xa que están convocadas movilizacións por toda Galicia en contra do anteproxecto lei sobre o aborto. Con motivo do Día da Muller, deputadas provinciais presentaron a mostra Todas e unha, que poderán ver no Centro de Artesanía e Deseño. A mostra da artista Carmen Granxeiro reúne unha vintena de pezas para recrear o universo feminino. Entre todos
non solamente na exposición, sino todo o ano, e a partir de agora loitemos porque as mulleres teñamos os dereitos que nos corresponden. A exposición súmase aos diversos actos que organiza o Concello estes días na cidade para conmemorar esta data e que arrincou este venres coa entrega dos premios entre mulleres, na que destacamos o concedido a nosa alumna da Escola de Imaxe Son, Miriam González, polo seu exemplo de superación ao vencer ata en 4 ocasións o cancro. Nos actos centrais do sábado, unha marcha pola igualdade e o concerto de la Mara Rodríguez. Desde o Concello fan este chamamento. Animo a toda a ciudadanía a participar en todas aquelas exposicións, concentracións, actos que teñan que ver coa muller, coas mulleres e coa igualdade. Pero ademais é unha data máis que nunca de reivindicacións este ano coa sombra do anteproxecto da Lei do Aborto. E fago, neste caso, unha mención especial, xa o facía Regina tamén ao principio, unha mención especial a esa lei do aborto que nos vai a volver a situar a cola dos países democráticos no recoñecemento dos dereitos das mulleres. Membros da Plataforma Galega polo Dereito ao Aborto convidan con folletos informativos aos lucenses a unirse estes días ás mobilizacións e accións que organizan por toda Galicia para exixir a marcha atrás á nova lei que consideran de retroceso e atenta aos dereitos e liberdades das mulleres. O acceso ao traballo está dificultosísimo e agora xa non temos dereito tampouco nin a gobernar o noso corpo, que é o único que nos queda. O domingo toca irnos a Compostela a unha manifestación nacional onde se agruparán diversas organizacións, asociacións, partidos, todo que compoñen a Plataforma Galega e ali nos reuniremos todas para facer máis número e máis forza. Será na estación do tren de Compostela ás 12 da mañá. En este tempo das novas tecnoloxías é fundamental aproveitalas para poder incrementar o volume de negocio. Os datos din que o comercio electrónico incrementouse en 14.000 millóns de euros no pasado ano. Pensando nisto, a Deputación puxo a disposición de empresas da provincia un programa pioneiro en Galicia no que todo o que quixo recibiu ferramentas tecnolóxicas e formación a custe cero para mellorar os seus negocios. Nos estivemos estes días con dúas empresas da zona sur de Lugo, en donde Reacciona coas TIC, así se chama o programa, axudou a 30 empresas a mellorar o seu rendemento en tecnoloxía. A empresa Arias Lence leva 18 anos traballando no mercado inmobiliario en Chantada. É unha das 30 PEMEs da zona sur da provincia que participou en Reacciona coas TIC, un programa pioneiro en Galicia levado adiante pola Deputación Provincial. Recibiron sen ningún tipo de gasto ata 200 ferramentas tecnolóxicas encamiñadas a aumentar a súa competitividade e aproveitáronas. Todo o que sea innovar, el QR, por ejemplo, pues tienes la oficina cerrada, tú te conectas desde afuera, sabes cómo está todo, entras dentro de la oficina como si estuviera abierta. Después, lo del Facebook, francamente, fue lo más de lo más. En un día, pues otro día, por ejemplo, pusimos un piso e tuvimos 490 e pico visitas. Pero non foi o único. En concreto, aquí estábamos falando de unha que nos sorprende gratamente porque é un acceso a unha oficina virtual da Axencia Inmobiliaria durante as 24 horas do día, que presta un gran servicio. Da Veiga, empresa dedicada á alimentación e tamén de Chantada, foi outra das PEMEs do sur de Lugo que participou en Reacciona coas TIC. Recibiron un diagnóstico personalizado sobre a súa implementación tecnolóxica e tamén unha serie de recomendacións para mellorar. A través dese programa, tuveramos acceso a xente cualificada e especializada en novas tecnoloxías, é fundamental, non? Que de outra maneira era non difícil de acceder. Estamos en camiño de, por así decirlo, de facerlle caso a ese diagnóstico. Ou tímolo como un documento base para calquera implementación de novas tecnoloxías que podamos facer no futuro. A Deputación continuará prestando apoio ás PEMEs da provincia co obxectivo final de favorecer o emprego e aumentar a súa competitividade. O Entroido tinguiu de cor e diversión todas as semanas. Máscaras e as comparsas foron as grandes protagonistas dos múltiples eventos celebrados por toda a provincia. En Pobra de Brollón, o desafiando o mal tempo, tivo lugar un dos máis ancestrais, a saída do Oso de Salcedo, unha peculiar tradición onde se mesturan simboloxías sobre a chegada da primavera, a morte e a parte animal do ser humano. Os desta casa foron as primeiras vítimas da saída do oso máis popular do Entroido galego, o de Salcedo.
Como é tradición, o luns de Entroido este personaxe ancestral abandonou a súa cova onde inverna todo o ano para tiznar a todo aquel que se lle pon por diante. Estaban tomando unha cerveza, pero por trás se colleronme. É o que vimos, a mancharse. Ao final todos caen. O ritmo dos chocallos que levan o cinto. O seu paso atemoriza os que expectantes agardan a súa aparición, que son moitos. A aldea con apenas 70 veciños duplica ese día a súa poboación. Non sabes cando te vai tocar, non? Entón, ata que che toca, pois estás un pouco tenso, sí. Coa axuda dos seus criados, ninguén se libra das súas garras, que tingue dun líquido negro descoñecido para seguir o ritual. Nada, intentas escapar, pero nada. Te cogen uno, non poden contigo, ya te vienen dos e nada. Cando che pillos, o único que tens que facer, por moito que te des a volta e intentes escapar, non te vas a escapar, así que o mellor é deixarche e que te leven, sabes? E que che poñan como me puxeron a min e a todos os que estamos aquí. Con esta tinta negra purifícanos durante un ano, entonces hai que vir para o ano seguinte para volver quedar purificado para outro ano. E cando é atrapado, o mellor non ofrecer resistencia. Está ben, hombre. Mellor deixarse que te pinten, senón acabas moi mal, E colleronme porque eran 5 contra min. Si solo foran 3, embatugaba o seu. Bueno, non me conocedes vos inda a min. E vos poñer embatugados de todo. E se o da tinta é un segredo, a identidade da persoa que encarna os ou máis. Iso sí, dice que un dos veciños da aldea viste cada ano estas peles para manter viva esta tradición. Unha das máis ancestrais do Entroido galego. A persoa máis bella que recordas é o Antonio de Xaquín, que lle brinda un homenaxe por... foi a última persoa que morreu, diciu que cando ele tiña 5 anos xa oíra falar a xente de 97 anos do oso. É diferente e divertido, ademais son tradicións que se conservan, é maravilla, vaya. Un Entroido único, para que a vicepresidenta segunda da Deputación reivindicou a súa declaración de interese turístico galego. O traxe do oso está nun museo en Bélgica, museo que ademais é patrimonio da humanidade, supón creo que valor o que significa o Entroido de Salcedo e que creo que debería ter o distintivo de interese turístico galego. A festa tan só deixou de celebrarse durante a Guerra Civil, por falta de voluntarios. 16 produtores das 5 subzonas da denominación de orixe Ribeira Sacra participaron este sábado na primeira festa do viño novo en Monforte de Lemos. A cita deu comezo coa chegada dun grupo de lexionarios romanos que simularon o traslado das botellas da última colleita dende as ribeiras do Miño e do Sil ata o centro do viño. José Ramón Martínez Mareque é o seu xerente e José Balonso, un dos adegueiros que aposta polo godello. Lexionarios romanos custodiaron polas rúas de Monforte o viño novo procedente das ribeiras do Miño e do Sil. Coa representación deste costume ancestral deu comezo a festa dedicada aos caldos da última colleita. Hay bastantes bodegas que han empezado a embotellar ya los vinos de esa cosecha. La idea es un poco que sea una fiesta de la alegría del nuevo vino. Tratar el vino de la Ribeira Sacra como el gran tesoro que tenemos en la Ribeira Sacra, por eso lo hemos traído en su cofre protegido por los legionarios romanos. O cofre que contiña as botellas da primeira añada foi depositado no claustro do centro do viño onde agardaban os adegueiros. Es una cita, la verdad es que perfecta para presentar la nueva añada, para estar aquí un poco reunidos todas las bodegas y también comparar productos y ver la añada como ha salido al final. A primeira festa do viño novo acudiron 16 produtores das 5 subzonas da denominación de orixe Ribeira Sacra. Este finca cuarta es 100% mencía, la uva procede de fincas, intentamos que proceda de fincas muy antiguas, de más de 60 años. Es un vino que procede de las orillas del Sil, del Cabe y del Miño. Son viños elaborados a maioría con uva mencía, malia que cada vez hai máis brancos da variedade godello. Es un vino que tiene pues un punto de frescor por la tristadura y el godello pues le da un paladar extraordinario. Tenemos el godello disponible ya en el mercado desde hace 2 meses. Lo que es el tinto no lo presentamos todavía, aún lo estamos clarificando en bodega. Sí, está bon, está rico, con moi bo aroma, moi afrutadiño. Os asistentes á festa, ademais de catar o viño, tiveron ocasión de amosar o seu apoio á candidatura da Ribeira Sacra Patrimonio da Humanidade.
En Chantada xa está todo a punto para celebrar unha das festas máis importantes do ano nesta zona de Lugo, a Festa do Viño. Ás 8 da tarde abrirán os stands as adegas participantes nesta edición número 32 e durante toda a fin de semana os visitantes poderán coñecer de primeira man os caldos destes viños con denominación da Ribeira Sacra, colleitado en las 1200 hectáreas da zona de Chantada. Estes 3 días de celebración haberá catas comentadas, pasarrúas, charrangas e orquestas que amenizarán a festa. A edición número 24 da Festa de Androlla de Navia da pasada fin de semana foi outro ano máis un éxito. Centos de visitantes encheron a Praza da Vila para degustar este embutido típico. A Androlla de Navia está elaborada de xeito artesanal por produtores da zona. Solamente neste domingo de Carnaval repartíronse máis de 300 kilos entre todos os asistentes. Festas gastronómicas como a de Androlla fan que o seu consumo entre a poboación aumente durante todo o ano. A parte do día de hoxe, bueno, pues levamos un mes ou por aí que hai moita xente que visita Navia que ven comprar o embutido este, que como sabedes é xa moi conocido. Tanto a Androlla como o Butelo, nosotros elaboramos de todo, pero xa coi é a festa da Androlla, pois creo que é moi importante para a zona esta, non? Nin o mal tempo acabou coas ganas de pasalo ben o martes de Entroido na Praza de Maior de Lugo. Alí reunironse centos de persoas para gozar dos desfiles de maiores e pequenos que unha vez máis e co humor metido no corpo amenizaron este día de troula. Os reis da festa, unha velliña moi contenta, a pequena gañadora do primeiro premio individual infantil, e tamén un tigre que máis que enxaulado ia protexido na xaula debido á súa idade. Uns mosqueteiros en plena loita abriron o concurso infantil seguidos dunha traballada montaña rusa e un autobús cheo de Peppa's Pig. A parella de fofochas deixaron coa boca aberta a un público que miraba os disfraces con atención. Ata un Eduardo Manos Tixeiras moi metido no papel amenizou os cabelos dos asistentes. A sorna e a retranca típica do Entroido chegou cos maiores. Un paciente do ULA chegou con unha camilla tirada por un burro e conectado a un soro de auga. Co título Global Mecardation, a comparsa que compitió en el concurso de adulto ironizou coa demodinámica do Hospital de Lugo. Libélulas, os nenos que veñen de París e incluso unhas cerveciñas nas súas caixas completaron este desfile cheo de cor nun día cheo de sorrisos. Viaxamos agora con Xoán de Muxa ata o norte da provincia para facer unha parada en Muras. Con el visitamos os innumerables emprazamentos naturais e a riqueza patrimonial cos que contan este municipio pertencente á comarca da Terra Chá. Vexan. Ola, camiñantes, este fermoso cabalo amigo noso está en este lugar no concello de Muras que estamos en plena Serra da Gañiroira. No que o tempo nos permita, sería precioso enseñarvos todo isto, pero é difícil. Pero bueno, vamos a ver o que nos depara o tempo, o que nos deixa enseñarvos e imos ao camiño. Eso sí, chovendo, porque non somos así. Bueno, pois eu sempre no que podo vou enseñando lugares impresionantes. Agora estamos no Viveiró, e diréis vos, que hai no Viveiró? A parte dunha iglesia fermosa, da Plaza do Pobo, que hai? Bueno, pois hai o que se chama Casa Cándida. É un lugar quizás máis impresionante que eu coñecí na miña vida de Galicia, posiblemente de España, para comer. Porque aquí podes vir comer, come 7 platos, pero aparte disso, acabamos de tomar Dani un café, isto sin facer publicidade. É unha cousa impresionante, nos poñeron unhas tapas que xa sentamos. Vémonos ali, xustamente no centro de Muras. Bueno, camiñantes, pois isto estamos na capitalidade, no centro de Muras. Esta é a iglesia de San Pedro de Muras, esta é a torre de estilo barroco. E bueno, pois de alguna forma, pois vámonos despedindo porque o seguinte camiño, que vos dou as gracias por estar sempre con nós, verémonos en Rábade, e falando de camiños, quedan uns pouquiños, quedan uns 3 ou 4 non máis, pero bueno, sempre é un placer estar con vos. Nos deportes, a Escola Lucense de Taekwondo segue a formar deportistas na cidade de Lugo
que destacan fora da nosa provincia e mesmo elevan o nome de Lugo aos podiums nacionais. Tras o paso polo Campeonato Nacional por clubs, nos que dous mozas de 14 anos conseguiron 2 medallas de bronce, os taekwondistas lucenses preparan os campeonatos galegos cadete e sub-21. Con eles compartimos tapiz nas instalacións municipais das Pedreiras, onde adestrarán a diario. Golpeos de axilidade e coordinación para o quentamento. A continuación, traballan a precisión e a velocidade. Con adestramentos diarios como estes, estánse a preparar para os campeonatos galego cadete e sub-21 que poderían celebrarse en Lugo a finais do mes de abril. Supón mostrar de cara aos lucenses o traballo que se fai a nivel deportivo nunha modalidade olímpica na que no noso clube empezamos a ter unha participación, digamos, humilde en categorías inferiores e que xa están participando a nivel nacional. O traballo individual e esforzo conxunto converten a Escola Lucense de Taekwondo nun dos equipos con mellor palmarés de Galicia. Fai falta competición, experiencia, resultados, unhas veces ganas, outras veces perdes e, sobre todo, confianza e ritmo de competición. Elena tiña 3 anos cando comezou neste deporte, agora en cadete, e tras 2 anos na escola conseguiu o bronce no Campeonato de España por clubs. Moito esforzo, supuxo moito esforzo. Tuve 2 combates para chegar a esa medalla e se ganaba outros 2 quedaba en ouro. Recuperada dunha lesión grave de xionllo, Sheila acadou na categoría júnior outro bronce para Lugo. Que estuve casi 7 meses sin poder entrenar y bueno, la verdad es que el Campeonato de España, conseguir estar ahí otra vez en el podio me sirvió para animarme mucho más. O Nacional de Clubs tamén acudiron Iván, Sara e Xavi, que aínda sen medalla voltaron con forzas para o seguinte reto. O campeonato máis importante que temos cercano, por decirlo de alguna maneira, é o Open de España a nivel internacional que se celebrará por la Comunidad Valenciana. Me tocó con la cabeza de serie y entonces fue bastante difícil, pero bueno, 3-0, así que no está mal. Me enseñó que para conseguir algo tienes que esforzarte mucho, que no es fácil ganar y conseguir todo lo que quieres a la primera. O esforzo, pero sobre todo o respecto, son valores que fomenta o taekwondo. As nubes son o motivo de inspiración da nova exposición inaugurada esta semana na Capela de Santa María. 30 obras realizadas por 11 artistas de gran relevancia no panorama artístico nacional, como, por exemplo, Eugenio Ampudia, considerado o mellor artista de Arco 2008, entre moitos outros. Dan vida a estar nas nubes, como se chama este espazo expositivo. A mostra gratuita poderá ser visitada entre o 6 de marzo e o 20 de abril nos horarios habituais de luns a venres de 10:30 a 2 e 5 a 8. Os sábados, domingos e festivos de 11 a 2 e de 4:30 a 8. Con esta proposta cultural despedímonos hoxe. Volvemos a vindeira semana. Grazas por estar aí. Adeus.